Bo día a todos e a todas. Da comezo a sesión do pleno ordinario do mes de xullo. Punto número 1, aprobación se procede das actas anteriores. Informa a secretaria. Que son as actas das últimas 3 sesións que eu solamente, incluo as actas nas sesións ordinarias, digo. Moitas gracias. Alguna matización, señora Gari? Na página 16 e 17, onde pongo unhas preguntas da miña área de servicios, contestación ao señor Valiño, pois, pongo protección e contestei eu para verificarme na situación. Despois lle dou... Vale. Moitas gracias. Alguna matización? Pois realicemos a votación das actas. Todos conforme? Pois, por unanimidade. ¿Votadas ou...? Sí, votamos todos a favor, estamos todos, non? Nas actas. Punto número 2, proposta de aprobación convenio de colaboración para a xestión compartida do punto limpio Vilar do Colo. Informa a secretaria. Que hai que aprobar un convenio para o tema da xestión do punto limpo. Hai un erro puxemos de aí unha diligencia porque hai un erro material no tema das cantidades ahora Xosé Manuel douse conta que, de feito, na emenda que fixemos, puxemos que eran 5 concellos, que en realidade son 4, entón hai que emendar a emenda, vamos a decirlo así. Non ten máis trascendencia que un erro material que se vai a corregir xa na proposta de... na proposta de que no acordo que adotedes hoxe xa irá correxido. Moitas gracias. Turnos de palabra. Señor Varela. Ben, o do punto limpo é un proceso longo, longuísimo, e que se ve dilatado pois, por cuestións diferentes, non? En algúns casos, cuestións políticas, noutros casos tamén por diferentes concellos que primeiro dicían que participaban e despois que non. E a verdade é que, desde o inicio da legislatura, este goberno puxose a traballar con FENE para desbloquear o punto limpo de Vilar do Colo. Tamén hai que dicilo, fomos recibindo largas e non foi ata a pasada moción de censura no Concello veciño cando foi posible retomar este tema e traelo xa aquí para a súa aprobación. Hoxe, polo tanto, desde o BNG consideramos que é un día importante porque por fin xa podemos empezar a ver a luz, digamos, a final de todo este proceso e dicir que o punto limpo de Vilar do Colo está xa próximo a ser unha realidade para poder ofrecer un servizo que é moi demandado pola veciñanza e que esperamos que, ademais, poida servir tamén para acabar con eses verquidos incontrolados que en ocasións nos encontramos no noso concello. Moitas gracias, señor Sardiña. Boa tarde a todos e a todas. Sobre o punto limpo, queríamos comentar que é un servizo, unha infraestructura básica moi demandada, fundamentalmente pola veciñanza, pero xa vende aí máis dunha década. Todo este proceso de comprar a parcela para realizar esta infraestructura comezou no ano 2006, quero lembrarlles. Daquela, iniciaron dos concellos de Cabanas e Fene e Cabanas, comenzaron ese longo proceso e arduo proceso para conseguir acabar esta infraestructura. Alédame que estar en aquel momento e impulsar este proxecto. Que pasa? Que 14 anos despois sucederonse cambios de goberno en Fene, cambios de goberno en Cabanas, gobernos na Xunta, en ningún caso se lle deu o necesario impulso para rematarlo canto antes. Primeiro, a compra foi o máis doado, pero despois conseguir a subvención da Xunta no seu momento, tratar de que incluso no Parlamento de Galicia souberan onde estaban os concellos de Cabanas e Fene e saber que Vilar do Colo non era un concello porque debía ser unha iniciativa especial
que 2 concellos se xuntasen para facer un punto limpo, é singular. Nese sentido, pois, era moi descoñecido todo isto, non? A continuación, pois, xa coñecemos tamén a historia de pasada legislatura, na que tamén pois, os avatares políticos tamén acabaron influindo nesta xestión. Claro, hai que poñer por diante pois, os intereses dos veciños. En 2018, que foi o último pleno en que tiven coñecemento da situación do punto limpo, podemos aprobar un convenio entre os dos concellos, coas súas diferencias e todo iso, pois xa daquela demandei un estudo económico que, polo visto, ainda se acabou de facer agora en xaneiro de 2020. Dicir, pois, non que teña que facer FEN, evidentemente, pero que estaba por facer, e que, pois, tal e como solicitei na comisión, porque quería velo, porque xa daquela en 2018 xa solicitara consultar cal era o estudo económico, porque era un paso necesario para facelo e para sacalo para adiante, pois atopeime que non estaba incluído no expediente e quería coñecer cales eran as circunstancias. A nosa posición política en respecto á súa xestión seguimos entendendo en 2006 seguimos entendendo a día de hoxe que debería ser pública e non a través de concesión. En todo caso, apoiamos e impulsamos en todo momento e aprobamos a necesidade deste punto limpo en todos os plenos. E así o seguiremos facendo. Buscaremos a maneira, evidentemente, de que sexa unha xestión pública e non a través de concesión. Nada máis. Moitas gracias. Señor Braga. Bueno, boa tarde. Alegrámonos co punto limpo de Vilar do Colo de un novo paso por fin cara a súa apertura, xa que consideramos que é un servizo fundamental no que levamos traballando moito tempo, xa desde o goberno anterior. Por iso celebramos todo o que sexa avanzar neste importante proxecto. O que non entendemos é o retraso con toda a documentación, xa que o actual rexidor en Fene votou en contra no momento no que se atopaba na oposición aludindo a uns informes desfavorables, o que retrasou o seu avance. A diferencia, pois, do que comenta o señor Varela. De todas formas, desde o Partido Popular de Cabanas, obviamente, non imos a votar a favor deste convenio para a xestión compartida do punto limpo, xa que é un servizo fundamental, como xa dixen anteriormente, non só para o noso concello, senón tamén para toda a comarca. Moitas gracias. Señor Sardiña, unha puntualización. Había outro estudio económico xa realizado con anterioridade para os 5 concellos. Solamente que houve que cambiarlo debido a que, en este caso, Neda non entraba dentro do punto limpio, pero xa había outro estudio económico realizado. Vale, por eso houve que facer un novo. Das intervencións? Señor Varela. Moitas grazas. Sí, moi breve para contestarlle ao señor Braje, decirlle que sí, efectivamente, o señor Gumersindo Galego levou en 2015 ao pleno, mas era preciso que tiveran uns informes de instancias superiores da Deputación e da Xunta e eses informes eran negativos, por eso non se aprobou nese pleno. Señor Sardiña. Se eu simplemente fago referencia ao estudo económico que coñezo. Eu pedino en 2018, a mí non se me trasladou outro, pedín un estudo económico que correspondía para este tal, eu non teño coñecemento dese outro estudo económico. Entón, como comprenderá, eu non podo inventar máis cousas. Se informa na súa exposición de motivos, que sería o lóxico, pois que houve un primeiro estudo con 5 concellos, pero que finalmente un dos concellos, pois, polos problemas que fose, decidiu non incorporarse, pois tamén aclararía moito máis, evitaría, eu fago unha intervención sobre a documentación que teño, non podo facela sobre o que non sei. Grazas. Señor Braga. Bueno, eu simplemente o comentaba porque, nunha reunión na que faláramos con el e lle preguntáramos respecto a este asunto, el realmente non tiña claro o motivo do seu voto en contra, ou polo menos non nos lo deixou claro, entonces dai a nosa dúbida, simplemente. Moitas gracias. É un acto que por fin imos ter un punto limpio dentro de pouco tempo que lle dará moito servicio para todos os veciños e veciñas. É unha gran noticia para todos nós. Por lo cual, realizamos a votación deste punto. Votos a favor? Por unanimidade. Moitas gracias. Actividade de control.
Punto número 3, informes de presidencia. Resolucións da alcaldía. Informe a secretaria. E a ver, darse conta das resolucións da alcaldía dende o número 486/2020, do 20 de maio, ata o número 911/2020, de 24 de xullo. Moitas gracias. Alguna intervención? Non. De acordo. Pois pasamos ao punto número 4, mocións de urxencia. Presenta Marea dúas mocións de urxencia. Expón a primeira, señor Sardiña. A comisións bancarias abusivas. Sí, bueno, entendo que teño que expoñer a urxencia primeiro. Foi o que lle dixen, que expuxera a urxencia. Expoño a urxencia, en principio, pois porque é un asunto que está en plena, neste momento, pois, en necesidade veciñal, colaborar cos veciños a hora de reclamar estes cobros destas comisións abusivas. Dentro de 2 meses, pois, xa sería un pouco tarde, non? É dicir, xa pasou todo este tempo. Entendemos que agora sería o momento de tratar esta moción, por ese motivo. Moitas gracias. A un turno de intervencións. Non? Pois realizamos a votación. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Expoña a moción, señor Sardiña. Sí. Ben, exposición de motivos contra as comisións bancarias abusivas. Unha parte importante da nosa veciñanza con contas bancarias na entidade da banca estase a ver prexudicada por elevadas comisións e gastos que esta entidade bancaria está a aplicar aos seus clientes. máis gravos aínda naquelas modalidades coñecidas como libreta á vista. Estas comisións impóñense sobre contas correntes, non sobre produtos financeiros de esperada rentabilidade, e, polo tanto, afectan ao consumidor, o pequeno consumidor. Deste xeito, a banca dispón dunha importante rede de oficinas na nosa contorna, pola que a liberdade de elección para unha parte importante da nosa veciñanza non existe, máis coa reducción que houve de oficinas bancarias, podendo a entidade exercer unha posición bastante dominante sobre os clientes. Temos unha poboación avellentada, coas dificultades e imposibilidades de acceder a outros modelos bancarios que non lles cobrarían estas comisións, sobre todo a banca online a que nos referimos. Non é obxecto desta moción disertar sobre a legalidade ou ilegalidade desta práctica bancaria comercial, práctica que este grupo considera falla de ética e abusiva entendida polo exercicio dunha posición dominante do banco sobre as persoas usuarias, e máxime na situación de vulnerabilidade en que se atopan moitas persoas afectadas. Cabe lembrar a orixe da entidade da banca, resultado da venda a prezo de saldo da agrupación das dúas caixas de Foro Galegas, rescatadas, ademais, con diñeiro público e que na actualidade pregoa abondosos beneficios. Por iso, propoñemos que o Pleno acorde, primeiro, trasladar a entidade da banca o rexeitamento por parte deste Pleno a aplicación abusiva de comisións e gastos sobre as contas correntes. Segundo, apoiar a veciñanza na reclamación para devolver os cartos indebidos. E terceiro, instar o Concello de Cabanas a que, no caso de que a entidade da banca non devolva estas comisións, contacte con entidades bancarias de banca ética e coa única caixa de forros galega co fin de operar preferentemente con esas entidades bancarias. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Primer turno de intervencións. Bueno, pola parte do Partido Socialista, señor Sardiña, nos gustaría que matizara no punto número 2 que tipo de apoio de veciñanza na reclamación para desenvolver os cargos indebidos, que nos aclarase que intención ten eso de apoiar a veciñanza nas reclamacións. De acordo? Polo resto, vamos a apoiar a moción. Señor Braga. Bueno, desde o Partido Popular imos apoiar esta moción, xa que consideramos que todo aquel veciño que considere que sufre un cobro abusivo por parte da súa entidade bancaria está no seu completo dereito de reclamar. Así como entendemos que o Concello, pois desde as súas competencias, debe apoiar os seus veciños nas súas reivindicacións, xa que somos os seus representantes. Mais aínda se as cousas non se están a facer correctamente, perxudicando a veciñanza. Moitas gracias, señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, desde o BNG estamos de acordo con esta moción. Como xa fixemos nas diferentes instancias
desde que a banca iniciou o cobro destas comisións abusivas, solicitamos a súa devolución. O BNG está radicalmente en contra desta práctica levada a cabo pola entidade financiera, que afecta fundamentalmente aos pensionistas, persoas autónomas, traballadoras e moita xente en situación de ERTE. O cobro de 50 euros de comisión por semestre afecta a economía da maioría social do país e adquire máis gravidade se cabe nesta situación que estamos a vivir polas consecuencias económicas da pandemia da COVID-19. Esta banca privada, beneficiada por Feijóo, gana centos de millóns de euros cada ano, concretamente 405 no 2019, e no BNG apostamos pola creación dunha banca pública galega que axude ao desenvolvemento do país tal e como existe en moitos países europeos como Alemania ou Holanda. Esta banca pública tería dous obxectivos principais. O primeiro, fomentar e financiar obra pública de interese social, como a construción de vivendas sociais, residencias, centros de día ou institutos, e, por outro lado, tamén tería como obxectivo impulsar o tecido productivo e a actividade industrial participando en sectores económicos e empresas estratégicas para o noso país. Muchas gracias, señora García. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Si, non creemos dende a agrupación tampouco que seña xusto para os clientes, e menos no contexto social de crise económica que estamos vivindo, e que se lle aumenten os clientes estas comisións. As queixas de todos son coñecidas, o abuso tamén, de acordo co señor Sardiña, como comenta na súa moción, é unha total falla de ética por parte dos bancos, así que tamén vamos votar a favor. Muchas gracias, señor Sardiña. Sí, en canto ao segundo punto, igual que o primeiro e o terceiro, é dicir, son pronunciamentos de carácter político e de impulso. Entón, por lo tanto, no pleno non se vai introducir en competencias que non correspondan en pronunciamento de tipo político. En canto a apoiar a veciñanza na reclamación, os concellos teñen competencia no ámbito do consumo, ainda que moi limitadas polo persoal e por unha serie de cuestións, entón aí pois o tipo de apoio pois é máis de outro tipo, non? Un pouco pois ao mellor pois enviarlle unha carta atenta á banca, pois se queren pois colaboramos nese tema e chegamosles pois algún modelo e non temos ningún problema, simplemente con carácter de apoio. Se quere pois tamén achegar follas de reclamación, pois tamén se pode facer, non hai ningún problema. Vale. Nada máis. Pero eso xa é amarse deste tema. Era un pequeno matiz que para que quedara Sí, claro. é importante, pero hai que aclararlo, tamén é o sentido da moción. De acordo. Segundo turnos de intervención. Ningún. Pues realizamos a votación desta moción. Votos a favor? Por unanimidade. Moitas gracias. Siguiente moción, situación das traballadoras dos servicios axuda no fogar. Expoña a urxencia, señor Sardiña. Sí, boa tarde. Entendemos que, dada a situación que ven sendo bastante preocupante por parte dos incrementos dos novos gromos de coronavirus, dada a situación tamén do persoal a nivel xeral, porque estamos falando a nivel galego, do Servizo de Axuda no Fogar, pois entendemos que estas propostas que se deben de tratar canto antes, porque, bueno, de cara ao outono seguramente pois teñamos un segundo rebrote. Este persoal que foi considerado persoal esencial a hora de desenvolver estas funcións, pois é necesario pois atender as súas demandas. Entón, nese sentido, entendemos que é urxente o seu tratamento. Moitas gracias. ¿Algún turno de palabra? Ningún. De urxencia. Pois votos a favor da urxencia. Por unanimidade. Pois expoña a moción, señor Sardiña. Ben, a moción é sobre a situación das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. En nosa exposición de motivos, pois, di o seguinte: baixo a denominación de SAF, Servizo de Axuda no Fogar, recóllese todo o conxunto de actuacións destinadas a que as persoas dependentes continúen no seu entorno habitual, atendendo de maneira profesional as necesidades da vida diaria, o fomento da autonomía e o seu benestar persoal, sanitario e social. O servicio préstase por profesionais formadas na área sociosanitaria e acreditadas convenientemente. En Galicia, a orde de 19 de novembro de 2018 regula o procedimento de obtención das habilitacións para profesionais pertencentes á categoría de auxiliar de axuda no fogar, entre outras. No capítulo 1, artigo 2, especifica a obrigatoriedade de formación como técnicas para traballar en axuda no fogar.
Problemas como o abandono e a soidade son unha asignatura pendente da sociedade na que vivimos. En moitos casos, esta problemática resólvese co abandono do posto de traballo por parte dunha muller ou a filla, nora, sobrinha que hipoteca a súa vida para converterse en cuidadora informal. Recursos como horas de SAF e centros de día seguen a ser escasos e de difícil acceso. Unha sociedade avanzada debería ter entre os seus obxectivos principais o cuidado das persoas máis vulnerables e as súas políticas deberían basearse na protección destas. A Lei 39/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención a persoas en situación de dependencia parecía vir a solucionar a problemática. O desenvolvemento da bendita lei, lonxe de facerse polas administracións públicas, deixouse en mans dos mercados e as empresas privadas. Non precisamos aclarar que a empresa privada busca beneficios económicos, que é lícito, sempre cando non se trate de unhas persoas como mercadoría e outras como máquinas. Non conseguimos entender o razonamento de que a xestión é máis eficaz cando se privatiza. A experiencia confirma que a privatización non é máis que efectiva nin é tampouco a solución. A pandemia do coronavirus veu a poñer de manifesto que o Servizo de Axuda no Fogar é un servizo esencial e as traballadoras que o desempeñan forman parte dese grupo de profesionais indispensables, aínda que invisibilizadas. Consideramos que non é preciso aclarar que o sector dos cuidados é un sector feminizado e precarizado, que lonxe de buscar a igualdade afonda na fenda de xénero tanto en condicións laborais como en salarios. Por iso, propoñemos ao Pleno que acorde as seguintes cuestións. Primeiro, garantir o servizo público, que a Administración correspondente organice e preste o servizo directamente sen concesións a empresas privadas. E mentres isto non ocorra, solicitamos controis por medio de inspeccións en previo aviso, tanto sanitarias como laborais, dende a propia institución contratante. Neste caso, estamos a falar dos propios concellos. Instar un novo convenio laboral, o último data de 2011, e as empresas retórceno a súa conveniencia obrigando as traballadoras ao uso do propio coche sen compensación ninguna a cambio e a ter que pagar aparcamento, a non dar chegado a tempo os servizos porque os tempos de desplazamento redúcense até o ridículo e imposible. Terceiro, mellorar as condicións laborais con xornadas que permitan a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Na actualidade, os contratos a tempo completo son a excepción. A norma son xornadas de 3 ou 4 ou 5 horas. Con xornada partida é que adoitan ocupar o día inteiro pola falta de planificación axeitada. Cuarto, establecer horarios e salarios que permitan vivir do traballo sen ter que buscar complementos ou axudas para poder subsistir. A precariedade dos contratos non permite chegar ao SMI, nin compatibilizar con outras ocupacións, polo que se condena as traballadoras a vivir no límite da pobreza. Quinto, establecer unha categoría laboral e base de cotización axeitadas á titulación exixida para o desempeño do posto de traballo. Sexto, diferenciar tarefas entre cuidadoras, auxiliares sociosanitarias e traballadoras do servizo de limpeza. Corresponde a cuidadora, pois, a higiene e cuidado persoal, a alimentación, a administración de medicación pautada polas profesionais médicas, cambios posturais, acompañamento fora do fogar para xestións, consultas, compras, etc. Estimulación e ocio corresponderíalle ao persoal de limpeza. Mantemento da higiene e orde das distintas estancias do fogar, cuidado da roupa e enseres. Sétimo, dereito a ser informadas convenientemente das patoloxías das persoas usuarias, posibilidade de contagio, de fases agresivas, etc., xa que afectan directamente a integridade destas traballadoras. Unificación de condicións laborais con independencia da zona do país onde se traballe. Oitavo, impulsar a formación continua, unha atención de calidade require da posta ao día constante de novas metodoloxías, recursos, aparición de novas enfermidades, etc. Noveno, recoñecer as enfermidades laborais que se van xerando paulatinamente a consecuencia da prestación constante diaria das funcións do traballo, dor de costas, patoloxías musculoesqueléticas, síndrome de fatiga crónica, estrés, depresión. Décimo, establecer o dereito a plus de perigosidade e toxicidade, dado que realiza un traballo excepcional, o que conleva tarefas que supoñen un constante esforzo e son indubidablemente dificultosas co agravante da agresividade das persoas usuarias debido ás súas patoloxías en innumerables ocasións. O 11º, mellorar a prevención de riscos laborais. Nese sentido, existen un plan de prevención axeitado a cada posto de traballo e a formación e información das traballadoras en relación a este. 12º, adiantar a xubilación, aplicar a coeficientes reductores da idade de xubilación dados pola natureza excepcional do traballo.
equipos de protección individual, EPIs, axeitados a cada situación específica. 13º, dispoñer en cada fogar das axudas técnicas axeitadas ás necesidades específicas de cada persoa usuaria. Na actualidade, pois vense obrigadas a mobilizarse en ningún tipo de axuda a persoas que chegan a dobrar o peso das traballadoras e que en moitos casos non teñen mobilidade ninguna ou realizan tarefas de aseo en camas sen carro elevador, o que os obriga a manter posicións forzadas e continuadas no tempo. 14º, establecer espazos gratuitos para aparcar nas cidades e vilas cunha tarxeta para zonas, hora, carga, descarga, residentes, así como kilometraxe e compensación económica para os que usan o coche propio e o bono de transporte para que usan o transporte público. 15º, computar do tempo de traballo desde que saen do fogar ata que remate o último servizo. E 16º, controlar o intrusismo, impedindo que haxa empregadas do fogar facendo tarefas de cuidadora, así como cuidadoras contratadas como empregadas do fogar. 17º, valorar a dependencia e prestación de servizo de maneira áxil e axeitada, dado que as auxiliares atópanse moitas veces co que o PIA non se corresponde coa realidade. Por outra banda, son coñecidos gran número de casos nos que a resolución chegou anos despois do pasamento da persoa solicitante. 18º, impulsar un organismo oficial de defensa da usuaria que recolla e resolva as queixas, denuncias, etc. e que vele polo benestar dela. E 19º, penúltimo, realizar auditorías sobre os efectos da pandemia do COVID en traballadoras e persoas usuarias. Non coñecemos ningún estudo, informe, ni siquiera folleto que indique cal foi a incidencia da pandemia sobre as persoas dependentes nos seus fogares, nin sobre as cuidadoras profesionais ou informais. E 20º, darlle traslado deste acordo ao Goberno galego e á Consellería correspondente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sardiña. Turnos de intervención. Señor Braje. Atención aos nosos maiores e ás persoas dependentes debe ser un dos eixes prioritarios de calqueira goberno para permitir que estas persoas sigan desenvolvendo a súa vida no entorno máis digno posible e rodeadas dos mellores coidados atendendo as súas situacións particulares. Así o é para nós e tamén o é para a Xunta de Galicia, xa que a nosa comunidade é unha das comunidades autónomas que rexistra mellores datos con máis de 61.600 dependentes atendidos cunha ratio de cobertura do 90%, o que reflexa o maior esforzo que en materia de dependencia se está a facer, destinando 450 millóns de euros á atención a maiores e persoas dependentes, buscando o 100% de atención. O Servizo de Axuda no Fogar destaca entre as distintas prestacións que se contemplan na atención á dependencia, multiplicándose nos últimos anos, pasando de estar a disposición de 1.500 galegos aos preto de 24.000 na actualidade. Este servizo, ademais, converteuse en fundamental nestes momentos difíciles que atravesamos e, obviamente, desde o Partido Popular de Cabanas, a situación das traballadoras é un dos asuntos máis importantes a tratar. Con todo, é necesario que o Goberno central cumpla coa parte de financiación que lle corresponde á nosa comunidade se se pretende dar un mellor servizo e contar cunhas mellores condicións para todos, o que é o noso maior interese. A Xunta de Galicia ocúpase do financiamento do Servizo de Axuda no Fogar, pero non da súa xestión, polo que as relacións entre a empresa e os profesionais non lle compete. O noso voto ante esta moción será abstención, conscientes da necesidade de que calqueira deficiencia se resolva, pero conscientes tamén da súa dificultade se non se conta coa financiación que nos corresponde para seguir avanzando. Muchas gracias, señor Rodríguez. Desde o Goberno, así como desde o Partido Socialista de Cabanas, estamos de acordo coa maioría dos puntos desta moción. Todos sabemos que o traballo dos cuidados é un traballo que está totalmente precarizado, feminizado, e que non hai muchos meses que necesitamos unha moción do Partido Socialista de aquí de Cabanas pedindo instando a Xunta como administración o incremento do prezo hora, que no caso da Xunta está no caso da Diputación pagarse a 12 euros. Pensamos que é un prezo totalmente irrisorio para os grupos que corren. E, bueno, desgraciadamente, tengo que chegar ao COVID para saber un poquinho máis claro a xente que os cuidados son básicos que a precariedade laboral das persoas traballadoras, as persoas maiores,
Perdón. E iso, neste caso, estes puntos, sabemos que están algo na maior parte do noso país. No de Cabana, pois, afortunadamente, pois, non todas estas condicións son as que temos. De feito, a xora fogar, si que o temos municipalizado, e as condicións laborais son as mesmas condicións laborais que o resto dos traballadores municipais. As súas jornadas de 8 horas, onde os traslados tamén están dentro, non máis horas dos traslados. Este ano fixemos unha bolsa de traballo a maiores, porque teníamos a pandemia, aparte de que cerrábamos alternativas, aprovechamos que o servicio era imprescindible, que non podemos reclamacións, asuntos propios, baixas, todos os días de plan que tenemos as trabajadoras, que teníamos un recurso para cubrir as nosas tareas. De feito, foi 15 días, que unhas días, teníamos a desesperar unha semana, desde días de traballadores, esta semana, como o resto dos días, que intentamos que tenían unhas condicións de unas experiencias de las trabajadoras. Logo, tamén, como dije, hai outros puntos que tamén son accesibles a fixar, e pensamos que máis que darnos as mans no Concello, estamos claros, porque todo isto que Moitas gracias, señor Gonzalo. Boa tarde a todos e a todos. Bueno, dende o BNG coincidimos plenamente, prácticamente na que son a exposición de motivos desta moción, coincidindo co que dixo a miña compañeira Diana, pois entendo que o servizo nos hace un servizo básico no Concello e que temos que dar e que favorecer e sempre traballar para mellorarlo. Ainda que, bueno, nos parece unha exposición de motivos está bastante ben argumentada e se digo que coincidimos plenamente. Logo, no que son as solicitudes dos puntos, me parece algunhas que están un pouco xenéricas, que superan as capacidades dos concellos e incluso da propia Xunta de Galicia da Consellería. Por exemplo, os coeficientes reductores, eso se negocia con o Ministerio directamente, non os marca a Xunta de Galicia, non? De todas maneiras, con eso, non quero decir que estamos en contra dos coeficientes reductores, sino que hai puntos que non son a corto plazo ni se van a conseguir para paliar a estas necesidades da pandemia de COVID, ¿no? Puntos como instar un nuevo convenio laboral, las mesas de contratación facilitada, las funciones de interlocutores, como se dice, tenían as súas propias bases de tramitación, ao igual que os delitos activos. Para que se recollera a normativa como puntos a tramitar na negociación colectiva, ¿no? Se solicitan aspectos en relación a condicións laborais, pese a haber una normativa, pues sabemos que en ciertos aspectos no se está a cumplir, ainda que, por ejemplo, en este Concello tenemos una resolución realizada por un servicio de prevención mayor que actualiza todos los años y que tenemos avaliado todos los trabajos, incluindo o gusto de trabajo de los años. Y así debería de ser en todas las empresas y en todos sus concellos. También podemos garantizar que los trabajadores disponen de medidas de EPIs, de ayudas mecánicas, tanto de beneficio para una persona usuaria. También hay otro punto que nos llama la atención y es el de computar los trabajadores que salimos del hogar
ata que remate o servizo. Ese punto non entendemos moi ben. As traballadoras teñen un horario a igual que o resto do personal, porque neste caso, por exemplo, o resto do personal de completo, que se descomputa toda a súa xornada laboral. Supoñemos que o punto ben referido a que se lles pasa algo desde o momento que saen do seu domicilio hasta chegar ao seu primeiro domicilio, se lles compute como unha concienciación profesional, por tanto, ser unha beneficio. En eso estaríamos de acordo e se faría así, tal como recolle a legislación vigente. Bueno, pues a todos estos aspectos que creo que uns son a corto prazo, outros a moi longo prazo, que exceden un pouco tanto a nosa capacidade como incluso as da Consellería ou a Xunta de Galicia, somos coñecedores que hai moitos puntos do país donde se están a dar esta situación, donde o servicio de axuda ao fogar é unha profesión feminizada e precarizada, e, bueno, votaremos a favor da moción igualmente. Gracias, señora González. Señor Sardiña. Señora García. Gracias. Nada, sí, é verdad que é unha moción ambiciosa, toca moitos aspectos das condicións dos traballadores e traballadoras. As traballadoras tamén teñen medios a través dos seus representantes e sindicatos para loitar polos seus dereitos e loitar contra a precariedade. Tamén ben é certo que dentro da administración temos que dar exemplo e coidar ao máximo as condicións de traballo dos empregados públicos. Me consta que dende servicios sociais e persoal se falla así. Hai temas nos que nós non podemos actuar, sobre todo en algúns dos puntos que se expoñen na moción, véase convenios laborais, enfermedades laborais, pero sí estamos de acordo en trasladarlle esta moción ás autoridades competentes para facer como medida de presión e que actúen en consecuencia. Moitas gracias. Señor Sardiña. Sí, comprendo que efectivamente que hai, son moitas cuestións que as profesionais dos servizos de axuda ao fogar trasladan ás institucións, non? Nos como iso, o que facemos é trasladar simplemente as súas demandas. Son de carácter de pronunciamento político, evidentemente, e insisto, xa coñecemos cales son competencia da autoridade laboral. Tamén sabemos que o Concello ten competencias a hora de elaborar relacións de postos de traballo, de asignar unhas retribucións, actualizar os convenios laborais. Sabemos tamén que a situación que aquí foise ao longo do tempo foi unha batalla en canto á súa regularización no seu momento, en canto a persoal ainda ten carácter temporal, pero despois, posteriormente, a maneira de ir completando as horas tamén se foi completando sin maior, ata que conseguiron as 8 horas, cando partiron en 2006, cando se aprobou o primeiro convenio laboral de 4 horas, nada máis, estaban a tempo parcial total. Foron longas batallas que neste Concello se libraron con acordos deste tipo, é dicir, con procedementos políticos que comprometían os distintos grupos a hora de levar a cabo medidas de mellora do servizo público. En este sentido van estas propostas, non van co ánimo de invadir competencias, nin moito menos, simplemente un pronunciamento político que nos comprometa a traballar nunha serie de cuestións que no ámbito local nos poidan afectar, pero despois tamén de cara ao ámbito autonómico e tamén estatal, que tamén se comprometan outras institucións con estas propostas. É máis un compromiso que non de cara ao futuro e de traballo a medio e longo prazo que non cumprilo todo xa. Que sei que hai moitas medidas que aquí que están cumpridas, outras non tanto, pero hai que ir buscándolle solución. Vale? É por iso, nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. Segundo turno de palabra. Ninguén. Pues realizamos a votación desta moción. Votos a favor. 7. Votos en contra. Ningún. Abstencións. 3. Moitas gracias.
Pois pasamos ao último punto, punto número 5. Ruegos e preguntas. Señor Braje. Temos, unha serie de preguntas e tamén unha suxerencia ao final. A primeira das preguntas. Temos entendido que en datas recentes perdeuse unha subvención por parte do Concello que estaba destinada á dinamización do polígono de Vilar do Colo. Poderíanos explicar a que foi debido? No, era unha subvención para a creación dun viveiro de empresas no polígono industrial e a Xunta considera que o noso técnico, un arquitecto municipal, non é un técnico competente. Vostedes igual non saben dicir algo mellor. Bueno, o que tiñemos entendido non era por donde vai vostede, pero bueno, é a súa resposta. A segunda das preguntas, perdón. Veciños da parroquia de Laraxe coméntanos que solicitaron a súa compañía de teléfonos adherirse á liña por cable para conectarse a internet. E a resposta desta compañía foi que tiñan que colocar 3 postes pero que o Concello non lles daba o permiso necesario para facelo. É certo isto? E se é certo, a que se debe esta negativa? É certo que hai unha instalación de telecomunicacións en curso e unha das compañías que está a montar esa instalación solicitou recientemente a instalación de 3 postes e está en trámite ese proxecto. Por certo, presentaron un pouco tarde. Vale, moitas gracias. A terceira das preguntas. Suspendeuse a regata de verano de Caec de Mar, aludindo desde o Concello a situación sanitaria derivada da COVID-19, que nos parece o máis correcto. Con todo, sí que se vai a celebrar a Romaría de Santa Marta, o que neste caso consideramos un risco, sobre todo tendo en conta a masificación que nas últimas datas tivo lugar na zona do Areal. Polo tanto, vais asegurar o cumprimento de todas as medidas necesarias para evitar males maiores nesta festividade? E ao mesmo tempo, todos sabemos que se ademais se xunta isto un día caloroso, a masificación será moito maior. E ademais, tendo en conta que, a delimitación das plazas para residentes que non se está a cumprir na maioría dos casos, tal o que estamos vendo nas últimas semanas. Polo que, como se ten pensado acotar esa zona ou para ese día da festividade para evitar maiores masificacións das que xa hai cada fin de semana? Que medidas tomar o Concello neste caso? Ben, pois, aínda que se chamen festas de Santa Marta e pode parecer que é unha cousa moi grande, explícolle. Se consultaron o programa, verían que non é un programa como o de anos atrás, cargado de eventos, sino unha cousa moito máis discreta. Por concretarlle, hai unha parte de feira na que se aplica tanto o regulamento aprobado por este Concello como as medidas que para feiras puxo a Xunta de Galiza, de medidas de número de postos, se hubo que apuntarse previamente, vanse poñer os postos guardando unha distancia de seguridade, uso obrigatorio de máscaras, teñen que ter xel hidroalcohólico, iso non vai poder montar posto ninguén que non estuvera apuntado previamente. Con respecto ao resto do programa, non sei se prefires... Para facer unha festa que é bastante peligrosa, porque mesmo xa antes, pero tamén consideramos que a cultura foi a primeira que deixou de traballar, por lo que estamos vendo está sendo a última que se vai reincorporar, entón tamén temos a necesidade de que o mundo da cultura rinque, igual que a hostelería, turismo, todo isto, ten a mesma necesidade. Entón, aparte que creemos que a xente tamén necesita un pouco de quitar estas tragedias que estamos vendo desde o mes de marzo. As festas, pois, realmente temos unha sesión de cine onde as sillas van a estar separadas desde que apuntar, si é familiar, pois, podes estar xuntos, non as asistencias que teñen que ser as que están
marcadas, mascarillas de momento, seguido alcohólico, logo pois temos un espectáculo infantil, que é un espectáculo de masa, onde hai, pois, ao longo do paseo haberá máis exposicións, a xente vai poder estar mirando, evidentemente con a distancia. Logo, pois, haberá igual un pequeno espectáculo de masa máis centrado, pois, eso, unha cantidade de xente reducida, tomando nota, tomando temperaturas, todo iso. E logo, pois, a parte musical, pois, o mesmo. Non é un concerto estancado, onde vai estar son pasacargos, van a estar andando, entón, nos apelamos a responsabilidade da xente, porque realmente non é facer nada a maiores do que se está facendo nesta vida normal, que podemos ir a tomar ir a un bar, ou ir a visitar, e pensamos que o mundo da cultura temos que levantarlo de alguma maneira e a forma. Nada máis. Moitas gracias. Sí, a ver, estamos completamente de acordo con vostedes. Obviamente hai que apoiar a todo isto e facer vida normal, pero claro, hai que ter en conta pois, que nas últimas semanas simplemente cos 2 días que facía a playa estaba masificada, o aparcamento estaba masificado, a xente estaba polo paseo, se ainda por riba a maiores vamos a facer, pois sí, ainda que son poucas cousas, mas as comidas no Pinar hai que ter en conta que todo vai estar todavía máis masificado. Entonces, é un risco importante pois, para toda a poboación, para a que vai ali. Entonces, a nosa pregunta iba por aí. Se tiña pensado facer ou tomar algunha medida especial para toda esa xente que vai entrar na playa. Porque sabemos que delimitaron os aparcamentos, pero a xente sigue aparcando. E se non aparcan aquí, van a aparcar na rotonda. Entonces, es que vai a ser moi complicado pois evitar as masificacións por moito que non se faga comida. Claro, realmente ese... Non pensamos tampouco que vai a ser, ou igual nos enganamos, e nos tiramos a... Que igual chove, claro que sí, pero hai que pensarse... Un fin de semana, quero dicir, a xente que... Eso, as medidas que vamos a tomar son as medidas que temos que tomar. Que simplemente unha pregunta, bueno, saber ese tipo de medidas, o sea, e sabendo que simplemente unha pregunta para saber que tipo de medidas, sabendo que pode suceder, que veña un día como o de hoxe, por exemplo, e obviamente a xente se vai animar a vir. Señor Brajo, pode ser un risco. Un apunte, va a haber operativo especial de tanto de Policía Municipal como de la Guardia Civil. ¿De acuerdo? Pero... Que eso tamén favorecerá para que la gente pues, tome as medidas preventivas. Bueno, a responsabilidade individual de cada un é como é. Sí, pero bueno... Podes poñer moitas medidas e despois a xente non as cumple. Eso está claro, pero bueno. Ou nos quedamos todos na casa, ou senón hai que apelar a responsabilidade individual de cada un. Hai que ser prudentes e saber o que pode... Señor Varela, que quería... Sí, no, simplemente por concretar o que decía Carlos, vai haber un dispositivo especial de policía, todas as, como explicou tamén a Concelleira de Festas, imos máis aló do permitido pola lei, é dicir, actualmente están abertos os cines, a Xunta de Galicia, quen agora ten a competencia, ten abertos os cines, nos facemos un cine moito máis seguro, porque é ao aire libre, con maior distancia, con control de temperatura, o tema elimínase a carpa, que era para nós o principal foco onde podía perderse esa distancia social, e as comidas que se podan haber no Piñeiral son como as que pode haber en calquer fin de semana, é dicir, nos non podemos prohibirlle a alguén que vaya ao Piñeiral. No tema das feiras, como lle dixen, máis espacio, e todo o programa das festas colgando dun fío, é dicir, se mañá temos un repunte aquí na nosa comarca, todo isto queda suspendido, lóxicamente. Claro, pero tamén hai que ser conscientes de que a playa non ten un tope de persoas que poden entrar, como por exemplo pode ser o caso do cine, o sea, hai que ser conscientes da cantidade de xente que pode entrar aí. Claro, nesto, sí, no caso do cine sí, o que non se poden apuntar é para entrar na zona do área. Bueno, pero, señor Braje, para eso va a estar la Guardia Civil controlando los aforos. Vale. Bueno. Siguiente pregunta. Esperemos que non pase nada e que despois nos teñamos que lamentar, simplemente.
Era unha pregunta para saber as medidas, se había medidas concretas, me parece ben, pero esperemos eso, que non haxa maiores problemas. E a última das preguntas. Na anterior legislatura, o Partido Socialista de Cabanas presentou unha moción para a creación dunha partida de 10.000 euros para a recuperación e arranxo de fontes e lavadoiros municipais. O anterior goberno que apoiou esta moción levou a cabo esta actuación, como no caso de Fontelucía, as Murgas, a Rúa, o Pazo ou Valedoso, entre outras. Desde a formación do novo goberno non só non se recuperou ninguna máis, senón que nin sequera se desbrozan as que están recuperadas. Por lo tanto, teñen pensado cumprir co acordado na súa moción? Boas tardes. Sí, desde logo que temos pensado cumprir co acordado, é un tema que queremos sacar adiante. O que pasa que, bueno, nos vimos atrasados por lo que todos sabemos xa, pero sí estamos en eso. De feito, ahora empezamos polo recuperar as fontes que están no Piñeiral, se lle está dando auga a todas, poñéndoas en activo. E sí que vamos a seguir con ese tema. Moitas gracias. Suxerimos ao grupo de goberno, pois como xa fixemos en plenos anteriores, pois unha mellora na organización dos desbroces, xa que nos estamos a topar con un gran número de queixas por parte dos veciños que falan de que un día o tractor que está desbrozando pois un camiño desbroza ata certo punto e ao día seguinte pois non volta por ali e non o fai, pois no mellor dos casos ata 15 días despois, cando xa todo se volve a encontrar da pouco menos que da mesma maneira. Entonces, que na medida en que poidan, pois que se organicen mellor para evitar estes problemas que está provocando un gran descontento pois entre a poboación. Moitas gracias. Bueno, non xa creo que contestei un pouco na anterior pleno. Sí que é verdad que levábamos un montón de retrasos, sí que é verdad que estuvemos, ahora xa está programado para que continúen por os mismos camiños, que non haya tanto baile pero claro, tiñamos que ir tapando lumes porque nun sitio crecía nunha zona estreita e tiñamos que ir ali e depois seguir por outro lado. E tamén así evitamos que en zonas estreitas haya perigosidade na circulación de coches e todo eso. De todas formas, seguiremos traballando, acepto a súa suxerencia e melloraremos o posible. Vale, moitas gracias. Señor Sardiña. Hai unha pregunta escrita que presentamos onte con 24 horas que di o seguinte: no pleno da Corporación de 27 de maio de 2020 o concelleiro realizou unha pregunta sobre a Comisión Municipal de Seguimento da Evolución do COVID-19 creada mediante decreto 387 de 2020 e solicitei por rexistro o 22 de xuño pois os correspondentes resumos. A vista, bueno, de que 2 meses despois non se puido acceder pois na Secretaría Municipal aos resumos solicitados, preguntamos, primeiro, cantas comisións municipais de seguimento da evolución do COVID se celebraron? Segundo, indicando a data da sesión, cales foron os asuntos tratados nas comisións municipais de seguimento da evolución do COVID. Así xa forramos todo o traballo de traspasar eses resumos e todo iso. Entón, simplemente con que faga sucintamente, pois en tal sitio tratouse tal cousa, tal, moi sucinto, vaya, tampouco non quero ser pesado con isto. Vale. De acordo. Se contestou por escrito no día de hoxe. Para que o seipa, lle leo a contestación, de acordo? Vale. Que o número de comisións de seguimento e coordinación de traballos foron 20, comprendidas entre o 17 de marzo e o 28 de maio. As ordes do día das comisións foron sempre as mismas, que foi, número 1, seguimento da evolución do COVID, onde se facía o seguimento de os casos que houve neste concello. Punto número 2, protocolos para actuación no personal do Concello de Cabanas, onde se avaliaban as necesidades de coordinación entre os traballadores municipais. Punto número 3, protocolos de actuacións na cidadanía do Concello de Cabanas, onde se avaliaba a coordinación de traballos de limpeza e seguimento das normas establecidas polo Estado de Alarma. Listo, señor Sardiña. Siguiente pregunta. Iso foi todo o que falaron nesas comisións, non? Entendo. Sí. Vale.
En relación ao tema da fibra, tamén queríamos presentar, preguntarlles, porque varios veciños nos preguntan que pasa coa fibra, como vai a instalación. Nese sentido, queríamos preguntar ao Goberno cantas solicitudes de colocación de postes para fibra óptica se realizaron no Concello e de que operadoras. Sí, de momento dúas para diferentes números de postes por parte de Telefónica. Dúas por parte da Telefónica. Moitas grazas. Segunda pregunta oral. Cantas solicitudes de axudas para PEMES, pequenas e medianas empresas, autónomos, etc., se registraron ao abeiro da convocatoria pública que fixeron de acceso competitivo? 21. 21. Xa teñen calculado máis ou menos a cantidade que creen que dispoñerán da partida prevista para estas axudas? Sí, pois mira, no suposto de que estáse facendo agora a contabilización das puntuacións, no suposto de que todas adquiran o máximo, serían 12.600 euros. 12.600 euros. Moitas grazas. Terceira pregunta. En que situación se atopa a calidade das augas de baño da Praia de Madalena, se teñe coñecemento? E tamén queríamos coñecer cal é a de Chamoso. Calidade das augas de baño, en que situación se atopa? Pois eran admitidas para o baño, a información que tiñamos de ambas praias. Ambas praias aptas para o baño. Vale. Cuarto, en que situación se atopa pois a elaboración do Orzamento Municipal de 2021, en que previsións teñen con respecto a este documento? Pois próximamente empezaremos a elaboración do presuposto. Tamén queríamos preguntar, que previsións teñen para presentar a conta xeral de 2019? A ver, a conta xeral este ano hai unha prórroga. Non se ten que rendir ata o 22 de xaneiro, se non me equivoco, de 2020. Sí, están máis. Vale, perfecto. En canto á situación das medidas adoptadas aquí na Casa Consistorial para a protección sobre o COVID, tiñamos algunhas cuestións. Queríamos preguntar se valoraron sinalizar a entrada ao Rexistro Xeral da Casa do Concello tamén o acceso aos servizos técnicos. Sinalizar no sentido de marcar as distancias con bandas no chan para que a xente non manteña os 2 metros, 1,5, que é o habitual en calquera administración pública, calquera comercio, etc. Entón, a nos chamamos a atención de que aquí non se sinalizara, que nos dixeran que se valoraron esa posibilidade e se teñen intención de facelo. O valoramos e non temos problema por facelo. De todas formas, se intenta regular sempre a entrada de xente, non permitindo que entre máis xente da debida. Pregunto pola marcaxe. Que é algo bastante habitual e aquí chamame a atención, porque outro día precisamente vin por aquí, había xente que se apelotonaba no recibidor, pero non, eu creo que é unha observación, que lles pregunto nese sentido. Despois tamén chamou moita atención a mampara do Rexistro Xeral, porque aí hai opinións encontradas. Chámanos moita atención porque o Rexistro Xeral queda absolutamente illado. Son varios traballadores os que están aí. Concretamente, nun espazo moi pequeno, en principio, son bastantes os científicos e os investigadores médicos que apoiaron nun documento que unha das vías de transmisión do COVID é aérea. E precisamente os sitios moi pechados, como ese, tal como son esas condicións, con aire acondicionado, sen ter, o que é a aireación suficiente, ainda que teña ventás e todo o que se queira, pero hai unha situación dun sitio moi pequeno, a Organización Mundial da Saúde acabou recoñecendo que sí que se podía transmitir por vía aérea
E houve casos xa en sitios pechados onde efectivamente se produciron contagios, non? E, de feito, pois, é unha das últimas recomendacións que hai, claro. Eu non lles podo dicir que esta construcción desta mampara, cando vostedes pensaron nela, pensaron que facían con toda a boa vontade de proteger os traballadores, pero agora, vendo estas novas informacións, eu gustaríame coñecer a súa valoración como goberno e se teñen que alternativas teñen previstas no caso de que, bueno, xa está confirmado, decir, vamos, recoñece que en sitios pechados a pandemia transmítese con máis facilidade, non? Entón, nese sentido, pues pregúntolles. Unha decisión de abandonar a zona de registro porque en canto a contacto co público é moito máis seguro para os traballadores. Ademais, a distancia de seguridade entre as mesas se cumple, a distancia entre traballadores se cumple e a suficiente ventilación. A técnica do servicio de prevención hai unha medición termométrica e garantiza as condicións. Si a OMS, aos 15 días, saca outras recomendacións, pois teremos que estudiar, pero en principio hai ventilación suficiente, abrindo portas e ventanas, hai distancia de seguridade tanto dos traballadores como dos grupos de traballo. Todos teñen X a súa disposición e se les intenta de traballo para que consideran oportuno, cando se manda a animalidade, si non consideran oportuno que necesitan unha desinfección adicional, o comentan que se faga. O cual, as valoracións as teremos que ser técnicos. Non teremos a súa informe a técnica de prevención que a gente estamos solicitando a revisión anual da relación. De todas formas, señor Sardiña, evitan poñer o aire acondicionado. Sempre teñen ventilación natural, salvo en momentos puntuais que a lo mellor o poñen un momento, pero se non teñen os aires non os teñen postos, por lo menos nesa zona. Non sei nesa zona, eu sei noutras zonas, bueno, en outro día, efectivamente, sí que se conoce que neste concello non hai aire acondicionado. Neste concello, o outro día, por exemplo, vin, efectivamente, xa sei que non se pon aire acondicionado polos problemas que poida ter, por prevención, comprendo, pero tamén entendan que algo hai que poñer, porque con este calor, pois, traballar aquí, en moitos casos, pois, é bastante complicado, sobre todo nas partes altas. Bueno, iso tamén é outra cuestión que ten unha solución, ten varias solucións, pero iso debería que tamén o velo. En todo caso, a seguinte pregunta era en relación aos colectores amarelos chegaronnos queixas veciños da zona do Pena do Pico e do Barreiro de cambio de localización dos colectores amarelos na estrada de Porto a Garaxe, recolocáronse por ali, bueno, non sei. Entón, queríamos preguntar cales foron os motivos destes cambios e se teñen previsto, pois, cando menos nun caso, que se recolocou un colector na antiga parada de autobús que está sen amarrar, bueno, pode ser arrastrado polo vento, ali na zona da zona do Pico, se chegando ao Cruzo do Lodeiro, están sen amarrar. Entón, pregunto se esa situación se pensaron ou cales son os motivos deses cambios. Sí, os cambios puntualmente foi con a queixa dunha persona interna que tiña cerrada a casa e se foi 10 metros nada máis mesa abaixo, non supón un trastorno para os gatillos. Sí que está prevista xa a aportación dos soportes para que non anden na rua os corredores. Non sei outro que dixo da que sí. Non, o que se deu o de Pena do Pico, que cambiaron para a antiga parada de autobús, non? Que están soltos. E outro na zona do Barreiro, que en principio estaba nunha zona de aparcamento, cambiouse para o cruce. O Barreiro, mirareiro, en contexto
entonces, pero non me dou conta como era o plan medicado. Sí, o que está mesmo na estrada xeral, subindo á dereita. Entón, pois pasan ali, é o primeiro aparcamento que hai. O aparcamento do coches, o aparcamento do teria que se dedica máis a Curión. Sí, na reta, sí, abaixo. Pois aí non me consta, a non ser que os que teñen a súa cambiaron de sitio, pero mirarei. Cambiaron, pois, eso, 10, 20 metros máis arriba para o cruce que hai. Pois mirarei se se colocou indebidamente, arrepento, soportes. Bueno. Siguiente pregunta. Tivemos, bueno, algunas observacións relacionadas a procesos selectivos de veciños e veciñas, porque, pois, en principio, ninguén, ao estar os resultados, ninguén se fixeron notar que ninguén sen traballos previos puntuales, pois, conseguiu acceder a un posto de peón ou de outro tipo, non? Me gustaría preguntarles que valoración fan dos resultados, que motivou non incluir unha prova práctica obxectiva, é dicir, relacionada coas funcións do posto. Pois non se valorou necesario para as situacións que estamos a vivir. Escrita así práctica non, só tirar unha práctica. Pregunto sobre unha prova práctica. Vale. Seguinte pregunta. Tamén tivemos, chegarnos queixas polos aparcadoiros, tanto no da Arena, como Chimoso, como no Real. En ese momento, pois, suxerimos a contratación de vigilantes. Queríamos preguntarse se tiven en conta esta suxestión, que realizamos unha prueba correspondente que se asinou o convenio, e ata agora, pois, por que nos sucedeu esta suxestión? Pois non se levou a cabo porque, bueno, non o vimos viable, os presupostos que se pediron eran bastante elevados, e non o consideramos oportuno. En relación tamén a este tema do aparcamento, que xa comentan con o convenio de regulación do particular, bueno, os veciños fixaron notar que a estrada xeral, concretamente, do Real, está a absorber moito deste aparcadoiro expulsado da Madalena. En este sentido, pois, que nos preguntasen a adoptar medidas de aparcamento para residentes e traballadores nesa zona, posto que neste momento é moi dificultosa a situación. Ao eliminar o aparcamento na zona da praia, estáse trasladando todo para a zona principal, non? É dicir, máis vida comercial e todo isto. Entón, aí hai unha sobresaturación de aparcamento. Me gustaría non saber se, tal como fixeron para a Praia de Magdalena, habilitaron medidas para residentes e para traballadores e traballadoras, se é posible tamén trasladar esas medidas para a zona da final 671. Se podría estudiar esa opción, é a primeira noticia que nos trasladan, que hasta o día de hoxe a min personalmente non tengo ningún membro máis de chegou esa suxerencia, pero bueno, se é un problema, se non temos problema nenhum para estudiar. Realmente puntualizar que se desbrozou ao máximo a zonas canadas a pesar da autovista, porque sí que vimos ese problema, pero para poder que a xente aparque ali, como fan as festas das feras e todo eso, esa canada tamén dá aparcamento para toda esa zona. Foi a medida máis inmediata que se nos ocorreu. Despois tamén a seguinte pregunta en relación a festa de Santa Marta, que xa contestaron algunhas cuestións, pero nos quedamos dúbidas en canto a que gastos ten previstos o Concello e se van a esgotar a partida que se incrementou no presente orzamento. Non se van a esgotar esa partida. Seguinte pregunta en relación a medidas de protección de lumes, ornato público. Tal como manifestou o Partido Popular, pois hai camiños a rozar tanto en Suasar como en Santa Cruz, Ruela, Xibón, Discos, etc. De feito, pois, os grandes problemas que hai é que
non dá tempo con só tractor pois, a realizar as rozas e normalmente ainda non dá acabado o último camiño que lle corresponde cando xa os primeiros que fixo xa están outra vez pois atacados de rozada, non? En ese sentido, que sabemos que disfrutar os camiños en especial, pero tamén hai outras responsabilidades en canto ás franxas de seguridade. E gustaríanos coñecer cantas franxas de seguridade pois, estimou o Concello no presente 2020 para ser encazadas. Nas franxas non lle sei decir ahora mismo, exactamente, pero sí que se fixo o plan de contraincendios en coordinación co Distrito Forestal, os que nos recomendan normalmente o Distrito Forestal, se acabou agora esta semana, quedou certificar. De todas formas, tamén nos puxemos en contacto desde servicios coa SEABA para conseguir que nos fagan unha parte de saxar a bandeira, que como ben di non dá feito o tractor a desbrozar. Intentaremos poñer en contacto tamén, agora xa conseguimos un contacto coas fragas do EUME, con xente de SEABA tamén, para que nos fagan a parte que afecta máis a parte. Ben, despois tamén en relación a este ámbito de limpeza, de roza, tamén coñecemos que, bueno, por distintos veciños da zona que hai queixas en canto á situación de falta de limpeza na zona do Pino. Na zona do Pino, bueno, e a zona do Oito. Incluso hai queixas por escrito. Así mesmo comprobamos a existencia de ratas na zona dos colectores do día 8. Que xestión realizaron para que se roce esta zona, que ainda está a día de hoxe, pois, unha situación, pois, rozada, moito menos, está todo moi medrado, moito cruzada, e que medidas van adoptar, pois, para derratizar. Non conocía o da roza, non conocía, pero desbrozar se desbrozou ainda esta semana, todo o día 8, e se vai reforzar con colectores amarillos, porque sí é verdad que observamos un aumento de, sobre todo nos contenedores amarillos e algún verde, e vamos a reforzar colocando máis contenedores para que non quede a basura por fora e evitar que veñan animales e que se todo collido. Ao duplicarse a población, lógicamente hai máis basura e vamos a reforzar con contenedores. Señor Sardiña, unha puntualización, se lle mandou un requerimento aos propietarios para que fagan a limpeza das fincas. Sí, é importante saberlo, sí. Estamos esperando. Estamos pendentes de que corten estos días para... Claro. Sí, porque isto son queixas das propias da Roza do Pino, do zona do 8, é dicir, todo por aí. A continuación, podenos, indicar as medidas e previsións fundamentais de cara a apertura do punto de atención á infancia no vindeiro curso. Queríamos preguntar se como a matrícula está prevista, 20 cativos, non? Perdón, podenos indicar ao Goberno as medidas e previsións de cara á apertura do punto de atención á infancia. Tamén preguntamos neste sentido se cubriu a matrícula, que creo que era 20 cativos. Van a establecer algún protocolo? Xa teñen un protocolo, vanlles entregar ás familias? Sacou a Xunta o protocolo? En canto á dotación de auga e abastecemento que propuxemos de cara ao
pleno dos orzamentos, unha serie de propostas. Queríamos preguntar se realizaron algún tipo de memoria, algún tipo de proxecto en relación a esas propostas que realizamos, cales son as previsións de execución ou de solicitud de subvencións, etc. Tanto dos propios de José, Revuela, O Salto, Iris, bueno, Laraxe, todo. Estamos pendentes de facer estudios de ampliación da rede para o ano que ven. Ben. Seguinte pregunta, que habéis estado hablando de prohibición de fogueiras na noite de San Xoán. Para queixas de veciños, pois, trasladanos que se prendeu algunha fogueira pois no Areal da Madalena. O Concello realizou algunha actuación en relación a este feito? Unha vez detectada, se comunicou ao bar máis cercano para que mandaran a pagar. Pero que o operativo xa de protección civil xa estaba cerrado. Tamén se detectou outra en Pineval, que, bueno, nos dimos conta ao día seguinte. E, bueno, as que se detectaron na praia da Madalena se mandaron a pagar. Ainda que este ano, pois 2020, o San Xoán foi atípico, nós temos unha pregunta tamén que realizarles sobre se o goberno local repetiría a imposición de fianzas do ano 2019, se se dese o caso. Sí. Seguinte, a Xunta reclamou en marzo de 2019 documentación para seguir coa tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal para a súa aprobación definitiva. O Concello completou a documentación que faltaba. Chegaron todos os informes solicitados? Non, ainda non, seguimos esperando o informe de Aguas de Galiza. Vale. En relación... Vale. Sugestións. Primeira sugestión en relación ao camiño do Cadaval, aí na zona da Barrosa. Que nos atopamos que hai un vial, bueno, un camiño que está pues, entre parcelas, que non é o camiño principal. E un veciño pues, chamounos, pideunos que se realizase que trasladásemos que era necesario facer a súa limpeza e explicounos que era un vial público. Entón, pois, gustaríanos que nos aclarasen que se está realizando en relación a este camiño e que medidas van a adoptar. Bueno, ese camiño é un carreiro de paso non consta como camiño municipal. Bueno, nada máis. Nese caso, pues, sugirolles que hagan un expediente para investigar a titularidade dese camiño. Ese municipal, pues, que o Concello pues, exerza as súas competencias. En relación a outra sugestión en relativa ao camiño de servizo de Santa Cruz do Salto, deste Lavandeira, que é un camiño que é paralelo á vía rápida, que vai dende Vilar do Colo a Funfría, e a súa situación pues, é lamentable, neste momento pues, é prácticamente intransitable, tal como está. Entón, nese sentido, porque así nos manifestamos veciños que viron rozar ese camiño pois, con maquinaria municipal, presupoñemos moito presupoñer. No caso de que se xa municipal, sugeriríamos que se realizase a súa reparación. E no caso que se xa da Xunta de Galicia, que pode ser tamén, sugerimosles que trasladen ese arranxo necesario, porque neste momento a parroquia, dende a zona de Lavandeira, ten moi difícil acceso, concretamente polo cruce de Funfría máis abaixo, que non é habitual. Entón, é un vial de servizo básico desa parroquia. Neste momento, ten graves problemas de acceso por esta situación. Na cuestión de
do Camiño de Irís tamén achegaron aos veciños queixas polas bandas da ponte da autopista. Porque pois, os coches cando pasan por aí pois, fan traca atrás, é como un salto. Entón pedimos que foi unha pena que non foi o bacheo, o que fixeron, pois non solucionaron este problema, pero para o vindeiro pois facen o que fagan, o que pense de resolver este problema con bandas, que é moi molesto para todos os veciños que teñen que pasar por ese punto, concretamente. Porque sempre están os coches taclán. Aparte que fastidian a suspensión polas características propias desas bandas, ¿no? De dilatación da ponte. Despois, outra suxestión tamén en relativa tamén que nos trasladaron os veciños do Camiño do Foxo, que vai entre Formarís e a Caleta, na Parque de Irís, que hai unha zona ali que xa vende hai 4 anos, que xa solicitamos nós hai 4 anos para arranxar. Bueno, a situación cada vez peor. En este momento pues, está moi desfeito esa zona, non? Fundamentalmente por filtracións de auga, que é o máis evidente que está pasando aí. Outra suxestión máis relativa pues, a colocación de papeleiras na zona comercial do Areal, porque, bueno, trasladaron os veciños da lei que cando non houve servicio de limpeza, pois a situación foise moito, non? É dicir, moito lixo, aparecía todo por... A ver, a xente sabe moita xente que é incívica, pero vamos, nosotros tamén temos que poñer algo da nosa parte para que a xente teña un sitio onde botar as cousas. En ese sentido, pois, unha medida que pode paliar, está solicitada por veciños xa, con suxestións, este concello, que por esa zona se coloquen papeleiras, que botan moito de falta. Despois tamén tivemos queixas e tamén suxerimos que... Xa temos solicitados varios presupostos para comprar papeleiras para esa zona. Bueno, xa non suxiren con anterioridade, volverles a insistir. En ese sentido, pues, tamén, en relación á xestión das papeleiras, tamén lles suxiro que recollan periódicamente, porque nos chegaron queixas tamén veciños de que as papeleiras da praia estaban abandonadas, bueno, houve lixo e houve gaivotas que andan xogando co lixo e tirando por fora. Entón, nese sentido, pois tamén nos trasladaron esta queixa que facemos chegar e se xestiona que se recollen periódicamente esas papeleiras. E con anterioridade, estamos falando mellor de un mes, algo máis. Entonces, bueno, sí que pasou. Despois tamén tiñamos outra suxestión moi concreta de limpeza de desinfección dos colectores en xeral, que no tempo que non se fai, tamén lle suxerimos. E despois tamén lles queríamos facer especial mención, e suxerirlo especialmente, na calzada que está diante da Casa do Pino, no Areal, que ali hai grasa que non se pode barrer. Fixeron unha barredura ali, concretamente, quedou a grasa ainda ali depositada. Nese sentido, bueno, foi unha pena que nas desinfeccións non aproveitasen para que a máquina de desinfección xa limpase esa zona concretamente, porque aí, por exemplo, os colectores que, non sei, botaránlle o mellor cousas líquidas, entón pingan para baixo, e, bueno, está igual, iso non hai mala solución. É dicir, pasei primeiro e non había, pero despois, cando volví pasar, alguén botou lixivia, que debe ser os veciños ali, xa está, porque vai moscas, bueno, además é un sitio de moito tránsito, precisamente. En ese sentido, pois, suxerirolles que actuen e que solucionen ese problema. Outra suxestión máis en canto aos servicios sociais, que vemos moi necesario, dada a situación, bueno, a tramitación do ingreso mínimo vital que está tendo lugar, pois pedimos unha bolsa para sustitución da traballadora social. A partir das auxiliares de servicio no fogar, pois tamén entendemos que a traballadora social se ten que manchar un mes, sexa de vocacións, que non queden os expedientes pendentes desa... Mas coñecendo que neste momento a xunta non se fai cargo destas situacións. Entón, temos que é máis necesario esa creación desa bolsa de emprego para sustitución da traballadora social. E despois, teñamos, por último xa, unha serie de suxestións
que son relativas ao centro educativo de la de Mariño, que achegou un escrito que íbamos a acceder no que se piden unha serie de medidas, non? Nese sentido, pois queríamos suxerirles que reivindiquen a administración educativa os gastos derivados das novas medidas de seguridade e limpeza ocasionados pola pandemia do COVID-19. Evidentemente, o servicio de limpeza que está asumindo neste momento o Concello, externalizado e privatizado, pois vai requerir un reforzo e, por lo tanto, un incremento do custo. Entón, xa de moito tempo o servicio de limpeza do colexio xa debería estar transferido a Xunta de Galicia, non está, igual que o centro de saúde, que tampouco está, que tamén se ve agravados, ainda que neste momento non hai atención presencial ou é moi limitada, pois, ainda así, os requerimentos de limpeza son maiores, por lo tanto, o gasto é maior. Nese sentido, pois, queremos que se tomen as medidas, ou suxerimos que se tomen as medidas de seguridade e limpeza e que se lle reclame a Consellería eses gastos son maiores. Ademais, tamén suxerimos que o Concello trate de facilitarlle ao CEPLA de Mariño os medios precisos, sexan edificios municipais, o que sexa, espazos públicos, para que as nenas e nenos de Cabanas poidan recibir un ensino seguro e de calidade. En este sentido, podemos facer un paquete de actividades seguras, en espazos públicos ou en edificios municipais para facilitar que a volta a clase non sexa máis complicada. Outras medidas son máis da Xunta de Galicia. E nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Saliña. Moitas gracias a todos. Bo día e bo mes.